Hai vixiantes. Fixádevos. Se pasamos por diante deles xusto cando non miran, non nos descubrirán. Que facedes aquí? Veña, fora. Genial! Vexamos que nos conta Domingo. Esa bruxa que veu facer aquí, unha boca máis que alimentar, por se fose pouco. Se o de bruxa o dis pola maxia, deixareiche chamarme así. Pero ser son música e traio algo que pode axudarvos. Ah, un libro. Estamos salvados. Deixate de parvadas. Como nos va a salvar cun libro de todos eses monstruos? Levamos anos loitando, con sangue e suor, e non puidemos con eles. Non co libro, senón coas cancións que leva escritas e recoñidas nel, despois de viaxar por moitos lugares e de coñecer moita xente que mas cantou. Gaitadas, tonterías, parvadas. Non precisamos falsas esperanzas, bruxa. Barre, barre, miña vasuriña, barre, barre, meu abanador. Habana, Habana, na Habana fai calor. Habana, Habana, na Habana fai calor. Non o podo creer! Funciona! Ves, papá, a música pode salvarnos. Non terían moita fan estes atranos. Papá, fame tiñan que ter, como temos todos. O noso problema non son os atranos. Aquí xa non temos comida. Pero grazas a Meredith agora podemos estar máis tranquilos. Pero papá, por que non ves connosco? Este é o meu fogar. Aquí vivín coa vosa nai e aquí quedarei. Non podo marchar. Coa axuda desa bruxa, Meredith, estacaremos os monstros que queden a ver se conseguimos algo de alimento. Cando estexa seguro, volvería por vos. Iredes unha terra de máis sol e máis riquezas. Non vos preocupedes. Domingo só quería axudar, non pode ser tan malo como pensábamos. Ainda así roubou os instrumentos da escola. Algo raro é aquí. Se cadra el tamén precisa axuda. Non deberíamos devolverlle o cancioneiro. Se faltan anacos, quizás el nos poida contar cales faltan e por qué. Pero se se decata mozo os demais, vai nos caer unha boa. Pois eu penso que é a mellor forma de conseguir máis información. Veña, teremos que sair de aquí sin que nos collan e logo saímos a fume de carozo para a cabana de Domingo. Que facedes aquí? Veña, fora. Vou descansar un pouco para seguir máis tarde.
Vou descansar un pouco para seguir máis tarde. Mirade, antes de seguir, estiren a mirar o diario de domingo. Este capítulo é moi interesante, vou volo ler. A ver, a primeira nota do de domingo. Dorme domingo un domingo. Sí, como me gusta dormir. A segunda, re, como reloxo. Revisa o seu reloxo. A terceira, mi, como o meu miquiño minuto. Verdade, minuto. A seguinte, xa non se me ocorren máis. E son 7. A ver, do, re, mi... Que? Queres ir outra vez de paseo ao teu faro? Ah, claro, a seguinte nota será fa, de faro. E o faro, como un lugar moi solitario, sol, do, re, mi, fa, sol. E ali que hai? Unha lagoa. Pois lá de lagoa. E a seguinte, que máis minuto? Agora non dis nada? Pois vale, silencio. Sí de silencio, porque a lagoa é un lugar moi silencioso. E xa están. As notas musicais. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Veña, minuto. Imos que xa vou cantando. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Dorme domingo, un domingo. Desperta. Revisa o seu reloxo, xa é hora. Mi mirou o seu miquiño minuto. Miau, miau. Falolledeira o faro, fabuloso. Sol solitario, que lugar tan solitario. La voz, na lagoa toda. Sí, silencio, que sitio tan silencioso. Domingo, domingo. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Mira, Domingo, esta é a miña moza. Viñamos falar contigo porque imos casar. Hola, Virgilio. Sabes que? Compuxen a canción das 7 notas musicais. Puxenlles un nome a cada unha. Domingo, pero non escoitas. Só pensas no teu ou que? Necesitas relacionarte coa xente. Non podes vivir aquí illado. En Oseira non sabe ninguén quen és. Pois, irmán, en Oseira non poderán ser felices se sellan estes monstros por aí. E sen Meredith son o único que pode salvalos. Ali tamén estudan música, Domingo. Mira, quería pedirche un favor. Nós andamos cos preparativos da boda e gustaríanos avisar a papá. Poderías viaxar ti a Terra Branca para buscalo. Que che parece, minuto? Volvemos a casa. E aquí acaba o diario, xa non hai máis páxinas escritas. Así que por aquí outra vez vos sós. Non aprendedes. Por favor, non lle digas nada a miña irmá, que me van mandar de volta para a granxa. Vai, podo manter silencio sobre isto, pero cunha condición. Que me deixedes ensinarvos unha lección sobre iso, precisamente, sobre o silencio. Pero o silencio na música. Non queda outra, non? Oe, a min encántame como explicas, Rimellón. Escoitámoste. Sabedes o que non se escoita? O silencio. E tamén é moi difícil de atopar, ou imposible, diría. A ver, probade a quedarvos en silencio e dicídeme todas as cousas que deberían calar para atopar un silencio absoluto.
Cando tratamos de estar en silencio, sempre aparece un ruído novo, aínda que esteamos sós nun cuarto pechado. A nosa respiración, o latexo do corazón. Pero ben, sen iso non vivimos, así que veremos polo menos o silencio dos sons musicais. En música o silencio pode durar canto que iramos, e mídese como as figuras que sí que soan. Por exemplo, cando soa pan, podemos facer que soe durante o mesmo tempo, pero moito máis baixiño. Ou en total silencio. Este sería un pan soando forte. Un e... Este sería un pan moito máis suave. Un e... Este sería un pan en silencio. Un e... O silencio pode ser curto. Fixádevos. Dou a entrada e deixo en silencio ata que soa pan. Un e... Ou máis longo, como este. Un e... Vistes que dende que dou a entrada ata que soa pan pasou máis tempo? Porque era un silencio máis longo. Eran como dous silencios de pan xuntos, que fan como se fose un moi longo. Mirade, por exemplo, aquí vou facer isto. Pan, silencio de pan, pan. 2, 1, e... 2, 1, e... Pan, pan... Nos silencios de pan imos dicir pero moi baixiño, case sen que se escoite. Así podemos medir mellor o tempo de silencio. Por certo, vedes que o pan ten unha figura enriba del. Esta figura chámase negra. Unha negra ou un pan duran un pulso. A figura é como unha boliña e un pau. Pois un silencio de pan ou un silencio de negra, que é o mesmo, dura tamén un pulso. E a figura do silencio é como se fose un raio. O silencio de pan é gris porque é como un pan podre. Como está podre, non se pode comer e tampouco se pode tocar. Isto é, que non soa. Entón se toco... 2, 1, e... Que alimentos colocamos en que orde? Comprobando... Correcto. Entón se toco... 2, 1, e... Que alimentos colocamos en que orde? Comprobando... Correcto. Entón se toco... 2, 1, e... Que alimentos colocamos en que orde? Comprobando... Correcto. Moi ben, pois xa podedes seguir. Por certo, se queredes pasar por aí, teredes que romper eses bloques de xeo que saíron co frío. O tempo anda tolo, debe ser polo da árbore. Para rompelos non mos vale cun pico. Teredes que tocar un bombo. E co seu potente son, veredes como os podedes romper para pasar. Se non tedes cartos para o bombo, díxome Stravinsky que vos compraba o álbum de instrumentos se o completabades. Así, igual xa vos chega. Para iso tedes que buscar por aí os cromos que vos falten. Se non, tamén podedes tocar a pandireta. Agora que coñecedes a figura do silencio de Negra, tedes novos exercicios que practicar. E tamén gañades máis moedas cada vez que fagades 7 ou 8 exercicios ben. Pois nada máis. Eu marcho, pero cuidado co que facedes, Cun fouciño podería tallar este arbusto para pasar.
Vou descansar un pouco para seguir máis tarde.